levamos justamente 29 años. Tuvo sempre no mesmo sitio, hubo reformas. Antes empezamos cunha tienda pequeniña, aí ao lado do portal, e despois, pois, dentro de uns 12 anos ou eso, reformamos e foi cando fixemos xa isto un pouco máis grande, que, bueno, que aí sigue. Pois comprar todo o artículo de relojería, joyería, regalo, bueno, regalo de empresa, regalo particular, todo. Pois, pédoche por relojería, pois as marcas Lotus, Festina, Viceroy, Jaguar, Roberto Cavalli, Jazz Cavalli, Hugo Boss, en fin, hai varias marcas, Sandoz. Pois, en general, quizás a relojería é unha cousa que últimamente que este máis... Bueno, generalmente o noso gremio é máis de muller que de home. Para nós, para os homes, hombre, sempre tes un bolígrafo, un reloj, bueno, pero cousas determinadas. Para a muller si hai máis especialidades. Pois sí, sempre, todos os anos, pois en verao, primavera, navidades, sempre sacan novedades, claro, joyería, relojería, todo. En verao agora ven moito a tendencia, sobre todo en relojería, reloj chapao, volve outra vez o chapao, que xa fai anos que non, bueno, que se deixara un pouco o chapao, que se iba máis a tendencia polo reloj de aceiro, agora volve outra vez o reloj chapao, reloj cobrizo, que é igual co chapao, pero bueno, color cobre xa máis, e despois reloj combinado, aceiro e chapao, así, e despois, pois, marcas de, bueno, con de relojes, Viceroy, por exemplo, que está anunciando esta Penélope Cruz, e, bueno, todas as marcas sacaron, pois, modelos de Lotus co Marc Márquez, que é moi conocido no mundo das motos, e, bueno, todas as marcas sacan modelos novos e cousas novas. Sempre quedan cousas que, bueno, que se van... A obsoleta, nesto sempre tes algunha persona que ven a buscar, pois, algunha determinada peza que tuvo fai tempo, que regalou, que perdeu, entonces, bueno, a mellor, pois, encontran cousas que, eso, que tiñan xa, pero, vamos, normalmente renovamos, o sea, hai que renovarse sempre, cada vez que sale produto novo hai que cambiar. Pois reparación en relojería, en joyería. Relojería, pois é todo tipo de reparación de
correas, pilas, cristales, en fin, todo, limpiezas de relojes, todo o que leva unha máquina, un reloj, que é, en fin. E en joyería, pois, todo o tema de soldaduras, engastes con piedras, de rodinaos que hai que facer en ouro blanco, e, bueno, un montón de cousas. Pois, quizás Navidad e o mes de agosto, en verao tamén, son as fechas máis puntuales. E en febreiro o tema que che comentaba antes de San Valentín, e agora ven o primeiro domingo de maio, o Día da Nai, que, bueno, que tamén é unha fecha que a muller, pois, hai artículos. Bueno, os días de feria, máis ben a nivel de aldeas e xente que veñen pois, ese día determinado, pois, que teñen as súas cousiñas a arreglar, máis ben xente maior e cousas desas, reparacións. Días, os 365 do ano, casi. Bueno, vamos a ver. Horarios, pois, de mañá de 10 a 2, e de tarde, pois, en inverno abrimos un pouquiño antes, ás 4, e cerramos ás 9, ou sea, de 4 a 8:30, e agora, por exemplo, en verao, pois, abrimos de 4:30 a 9, un pouquiño máis, porque faise, o cambio horario, pois, sempre hai un pouco máis, a xente pois ven máis tarde, suele vir un pouquinho máis tarde, entón, bueno, dámoslle máis marxen porque se podían acercar a... Bueno, sábados hai determinadas fechas en Navidades, por exemplo, que tamén abrimos pola tarde, fechas determinadas, ou este ano, por exemplo, San Valentín, que coincidiu a sábado, pois tamén abrimos pola tarde, bueno, vai dar un pouco máis de margen nas compras á xente. Pois desde que empezou. Non che podo dicir agora en concreto cando foi, pero desde un principio xa. Pois, como todos sabemos, a unión fai a forza, entonces eu creo que temas de campañas que se fan, cousas de feria de estocaje, cousas de, bueno, que facemos todos os anos, pois é conveniente estar asociados. Bueno, pois é interesante, pois, todo isto que che acabo de comentar, en temas de ferias de estocaje, en temas de campañas de Navidad, Día do Pai, Día da Nai, agora para comunións, en fin, que todo ano, pois, estás facendo cousas que é importante que a xente, pois, sepa onde, bueno, dos que están asociados e dos que seguimos traballando polo pueblo. Positivo, sí.